Nin os chunguitos, Dios mío, como fixeron. Bueno, continuamos co festival, pero agora cos alumnos de secundaria. E cuidado porque os de primaria e os de infantil deixaron un listón moi alto. Pero seguro que os de eso tampouco defraudan. Agora van a tocar os alumnos e alumnas de segundo de ESO. Interpretarán unha versión para flautas e cos xintófonos unha famosa canción de Pachabel. Como que Pachabel? Non se di así, eh? Como se di logo? Bueno, parece a miña tía Dorinda lendo o periódico. Parece ela... Ela ten un defecto, porque gustalle moito a gallega. E vai a mediodía, ve o party, e vai, bota, roubaron unha casa. E dice, Maricarme, cerra a porta, Maricarme, cerra a porta que roubaron a casa. E pois a noite vai a ver a repetición, e dice, oxe, Pepe, cerra a porta, Pepe, que mira, nesa casa roubada a mediodía, volvendo a roubar a noite. Un forte aplauso para eles. Thank you.